e nada máis. Eu, e se tal, anoto nun papel os que estean comigo, con este home, está disposto a sentarse ali, pero xa o luns, mañá temos a reunión, eu vou plantar a Xunta Xeral. Eu non espero que a máis, é unha tomadura de pelos. A mí os huevos importan un caralho, estou de acordo con Manolo. Tiña que levar máis huevos ainda. O problema temos aí, e se están rindo de nós, e non podemos seguir así nesta tesitura, joder. Ora vai a resolver o tribunal, non? Seguramente vai a resolver a favor da empresa. Iso telo claro. Hai que poñerse manos a la obra. O sábado ve unha asociación aquí ecologista, non é, Tiago? Ás 12 da mañá, era bo que estemos ali tamén, estaba preparado o tema dos barcos. Parece que ahora non se pode salir o fin de semana, non se entregou o papel ese en Capitanía. Pero se tal, ese non quero dicir que pode non estar ali con bollas. É bo que vayamos por terra tamén. Eu digo que hai que seguir nesta loita como sea, Eu non está a primeira da mañá parar esa obra, joder. Con 40 mariñeiros, iso párase. Pasou unha vez, veo a Guardia Civil e retirouse. E mandaron parar a obra a Guardia Civil. Ou non pasou a ver isto? Estaba este ali. Levantaron o dedo. Pois eu digo de seguir na loita. O luz, ás 9 da mañá, ali. Falamos mañá. E do que haya, chamamos a xente.